fago vídeos curtiños, xeralmente, oscilan entre os poucos segundos e os 10 minutos de máximo. Moitos deles improvisados, co afán de botar unhas risas, de pasalo ben, tamén de sentirme ben. Ás veces estou mal e fago vídeos e atopo mellor. ¿Y hay acaso mayor problema que el de la marea negra? Una marea que consta de cientos, si no miles, de subsaharianos. Un día estaba na casa e tiña unha cámara de uns amigos e dixen, por certo estaba moi deprimido, e tiña unha cámara e dixen, isto ten función de vídeo. Puxeme así a gravar para escoitar como soaba a voz. Xirei, no? E dixen, cajon die. E despois mirei e fixe moita gracia. E estive esa mañá, fixen xa 10 ou 15 vídeos. El sistema te ha marcado el camino a seguir, el rumbo de tu vida, y tú lo sigues como un borrego, tío. Eres un puto borrego. Quedei un pouco sorprendido de ter realmente a posibilidade de gañar un concurso como este, porque en realidade fago vídeos un pouco deseñados, con mala calidade, cunha cámara deste tamaño, pois en menos de media hora de traballo, cun guión improvisado e facendo 3 tomas e montándoas, pois conseguín 1.500 euros, pois mira, que ben.